Radio Caracas Televisión. Que tal, amigo? Chamo para ofrecervos un programa. Como? Que xa non emitides? Sabes, quitouvos a licenza. Pero que fixestes? Falar mal del, xa. Claro, que o mundo do espectáculo eche así. Pois sinto, amigo, outra vez será. Manda carallo como está o negocio. Pois como se lles dea por pensar todos os garitos que falan mal dos políticos, imos quedar vendo os Teletubbies. Boas, Televisión de Galicia. Vos tedes tratos con Chávez? Moito mellor, sí. Mira, teño un programa de televisión para vos, pura dinamita. Un precio irrisorio. Sí. Air Galicia. Travestismo. Nacionalismo. Violencia. Paco, camioneiro. Optimista madrileño. Non o perdan. O viño. Boas noites, amigas e amigos. Só dende o optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Boas noites, Galicia. Que pasou, Galiza? Aquí estamos todos reunidos de novo para asistir a unha nova edición de O Máis Galego. Hoxe falaremos de viño e para un tema tan transcendente temos connosco dous expertos dunha banda, o sommelier francés Jacques Villevaux. Bonsoir, monsieur. Que tal, amigo? Como vai todo? Entendido que me dixo? Caramba, como entendo o francés, sí, señor. E doutra banda, Antón Vilariño, deputado provincial en Ourense. Boas noites. Señor Vilariño, que fai vostede exactamente na Deputación? Pasa a palabra. Quer dicir, outra pregunta, que xa é moi difícil, coño. Vale, non vayamos xenerar crispación así polas boas. Ben, amigos, a pregunta de hoxe é a que segue. Que viño é o ideal para darlle a un rapaz que fai a comunión? Monsieur Villevaux é o seu turno. Home, eu creo que para un neno, que mellor viño doce con pouco alcohol e un pouco de gaseosa. Viño con gaseosa, poucas cousas hai que sexan máis galegas. E vexamos o que marca o noso galegómetro, que hoxe vai subir ata un 80% de galeguidade. Non está nada mal. Agora é o turno do señor Vilariño. Pois eu daríalle a todos o mesmo viño. Ben sexa un rapaz, un vello ou un can. A todos viño da casa, que fora das úlceras no estómago non fai mal ningún. Viño da casa, iso sí que é un concepto galego. Pois a ver que marca o noso galegómetro para a resposta do señor Vilariño. E o galegómetro sobe ata un 100% de galeguidade. Noraboa, felicidades, señor Vilariño. Precisamente, teño aquí unha botella. Quero probalo, amigo? Pois vamos a ver. Viño da casa. Buirmo. Home, o color xa é bo, Claro que fai, maledicado. E non me cuspo o viño. Perte as parvas que xa viño. En fin, señoras e señores, isto foi todo hoxe no Máis Galego. Ata sempre, Galiza. Ata outra Galicia. Un momento, por favor. Deixe de cagar, yo que... Sí, xa vai, un momento. Vale, queda marcado. ¡Adiante! ¿Se pueden compenetrar? Sí, claro que sí.
Que tal? Como andamos, abogado? Abrumado pola grandeza do país. Home, unha resposta como outra calqueira, claro. Bueno, habería que facer unhas festas na que ensaltásemos as bondades dos nosos viños. Nestas festas, a xente, o público e as autoridades beberían viño. E logo falarían de excelencias dos nosos caldos. Eu penso que sería un xeito de promocionalos, non lle parece? Oh, sí, é unha idea maravillosa, por suposto. Non sei se a pillei ben. A ver se o entendín. No que vostede me expón valería, por exemplo, a festa do Albariño de Cambado. Home, Albariño de Cambado. Xa, pois seguindo por aí, tamén poderíamos inventar a festa en xeral do viño de Chantada. O tinto de Chantada, bonita terra Chantada. Xa, moi ben, pareceme genial. Pero sexamos serios, amigo. Todo iso xa existe. Esas festas xa están en funcionamento. Home, que me di? Sí, home, sí, festas. En Galicia, a recoño, desde tempos inmemoriais. Pois mire, desde os anos 80, unha cousa así. Bueno, para un momento. Vostede me está falando das festas gastronómicas do verán. Claro. No. Eu non falo diso. Iso, con permiso, é unha ordinariez. Non. Nas miñas festas, todo o mundo, o público, os turistas, a prensa, as autoridades, todos, irían en pelotas. Que lle parece? É a idea máis brillante que escoitei en toda a mañá. Home, claro que sí. Vaya, vamos a poñernos a traballar. Sí, por suposto. Tomen, atende. Vamos a poñer, por exemplo, Albariño. Festa do Albariño. Cambados. Apunte tamén o Rosal. Bueno, un momento. Antes acláreme unha cousa. Nen todas estas festas os do Consello Regulador, como dirían. Home, en pelotas. Bueno, miren. Outra cousa sen importancia, as azafatas de congresos. As azafatas tamén en pelotas. Sí, por non desentrar, non? En estas festas, os políticos da Xunta, porque claro, onde hai festas hai viño, e onde hai viño hai políticos, conselleiros, conselleiras, por suposto. Vamos a ver, abogado, a pregunta ofende. Home. Eles son os representantes populares, votados por nós. Non lo dubido. Eses desfilando os primeiros, as conselleiras, os conselleiros, todos en pelotas. En pelotas de cara, todos. Moi ben. Sí, señor. Bueno, que lle parece? Festas populares en pelotas. Genial. Este ano están aí os datos. Creáronse en Galicia... Perdoen un segundo, señorías, é que teño un amigo que me insiste cun tema e me está a dar voltas na cabeza. Creo que é o momento de que o Parlamento saiba. Trátase de poñer a todo o mundo en pelotas. Sí, fíxense ben. Digo todo o mundo en pelotas. Pensen nos beneficios que isto podería traer para Galicia. Ou Galiza. Que opina, señor presidente? Supón, sin dúbida, señorías, un paso adiante. Moi ben, iso é o que eu pensaba. Pois xa que para vostede o de andar en pelotas, pois é algo, como diría eu? Irrenunciable. Irrenunciable, esa é a palabra, presidente. Vexo moi solto co tema. Vostede xa fixo nudismo algunha vez? Do pasado 17 de xaneiro. Xaneiro? Carallo, que frío, non? Pero o caso é ir avanzando. Avanzamos nese sentido, debo recoñecelo. Pois que ben, pero ollo, porque aquí non se trata de facelo na intimidade, trátase de que todo o mundo vexa a todo o mundo. Con luz e taquígrafos. Exacto. Por certo, non fora o Bloque que xa fixera unha proposta sobre unha romería en pelotas. Fixera, non, señor Quintana? A resposta àquela proposta foi o insulto e a mentira. Vai, pois ben que o sinto. Supoño que a vostedes lle sentaría moi mal. Soportamos educadamente aquel vendaval de despropósitos. Pero este momento é distinto porque estamos todos de acordo. Señor Feijóo, vostede tamén se pode poñer en pelotas. Millor que vostede. Iso habrá que ver. Buscaremos unha data... Cando queira. O señor presidente falaba do 15 de xaneiro, pero se me permite opinar, eu diría máis cara á primavera, porque en xaneiro co frío xa sabe que... O 15 de maio. Pois queda dito logo. O 15 de maio, todos en pelotas. Boas tardes. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Sementarei, longo de clarear, en campo no pomo medre, hai un meniño, un vello e un cantar.
meniño revolteiro que fale na lingua nai, que suba os pexegueiros a froita verde rolar. Sementarei, loguinho de Clarear, encanta no povo medre, hai un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos o rostro de fumepán, que conte contos dos nenos do cuco e do paspallar. Sementarei, loguinho de Clarear, encanta no povo medre, hai un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e doce cantar, que troque a desolación. E agora vamos ao bar. Que dixeche? E agora marchamos ao bar, non é así a letra. Non é, pero... non é mala idea. Veña, arreando, que eu xa teño sede. O bar. Onde ides? O bar. Agardade, carazo. Ai. Oye, Cari, como nos hemos pringado, ¿eh? Anda que te va a poner ciega tú a poner lavadora, con lo que a ti te gusta eso. Bueno, cállate, que estamos de fiesta y no me la vayas a amargar tú con tu historia de lavandería. Mira aquellos viejetes bebiendo directamente el barril del vino. ¡Epa, compañero! Joder, qué fiesta más grande, ¿eh? Y qué sana, ¿eh, Cari? Joder. ¿Tú sabes por qué los gallegos hacen esto, Cari? Bueno, tú no lo sabes, pero yo te lo explico. Vale, te lo explico si te estás calladita, ¿eh? Porque llevas todo el día un goleada sin hueso, joder, que debe tener ya agujeta en la húmeda. Vamos, te voy a explicar. Mira, esto lo hacen los gallegos como una celebración ancestral para combatir la memoria histórica de siglos y siglos de, como dicen ellos, de anzoballamiento, ¿sabes? Bueno, para eso y para honrar la memoria de los dioses celtas del vino. Porque ¿Qué dices? ¿Qué payasadas dices? Payaso. Es un payaso. Esto facémoslo para entonarnos e despois atacar as chipas na verbena. O sea, mira que son os marulos los de fora, ¿eh? Ala, guapa, por la sombra. Con Dios, compañero. Qué simpático el gallego, ¿eh? No he entendido ni papa lo que ha dicho porque yo lo que controlo es el gallego clásico, ¿sabes? Y este se debe haber expresado en lo que es una variante dialectal, ¿sabes, Cari? Bueno, tú qué vas a saber, que tú de lingüística es que ni flores. Anda, venga, tira para allá, tómate una tónica, que me parece que estás pasado ya con el vino. Joder, gallego, aquí pone que habéis linchado a una pareja de turistas en una fiesta del vino. Bo, algo farían, que esas festas son moi formal, non se demanda ninguén, Pero vosotros tenéis vino gallego. Mira, vino, lo que se dice vino, el de La Rioja. El de La Rioja alavesa. El resto es una mierda, hombre. Hombre, Pachi, ¿dónde está el Penedés? Que se quite La Rioja, Pero qué Penedés ni qué niño muerto, Monse. Un chacolí cualquiera es mejor que esa mierda. Home, nós temos o Albariño, temos o Ribeiro, pero o mellor viño con garantía é o vosso viño da casa. Da casa de quién? Bueno, da casa en xeral. Ese non leva produtos químicos, non fai mal, Gallego, los vinos buenos no hacen mal. Este se piensa que los vinos se van a poner a hacer el mal, como la Cale Borroca. Bueno, ya estoy hablando del terrorismo, la Cale Borroca y esas cosas que tanto os gustan. Non, jefe, estamos falando dos bons viños. ¿El vino? Sí, se empieza tomando unos vinos y se acaba quemando autobuses y desmembrando España. ¿Qué dices, hombre? El vino no incita a la violencia. Si me dices nuestro pacharán, no te digo que no, pero el vino... Oye, chaval, que yo sepa, el pacharán es navarro, ¿eh? Y Navarra todavía es de España. Uy, lo que me ha dicho. No, que me tiro, ¿eh? Que me tiro. Pachi, tranquilo. No, que me tiro. Con dos cojones que me tiro. Pachi, hombre. Bueno, pues por solidaridad, joder. Gallego, la puerta. Joder, cuánto mejor estamos sin ellos, ¿eh? Bueno, por unha parte sí e por outra non, ¿Qué te digo? ¿Y no tendrás tú ahí una botellita de vino de ese de la casa y nos la tomamos ahí en la cabina? No, home, no, eu só da casa non lle tomo, que xa toda unha porrela. Pero, hombre, ¿no acaba de decir que es el mejor de todo, que no hace daños? Iso decímolo, pa que o tomen os outros, pero nós tomámoslle un dese de Ribera del Duero, teño aquí a botella. Está en su punto. Pues sí que no sois listos vosotros ni nada. Vosotros sí que sabéis, coño. ¡Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso.
Bos días, Manuela. Buenos días. Dixéronme que sabe vostede cantar moitos cantares galego. E iso certo? Home, certo non lle pode ser, porque eu non lle sei falar o gallego. Pero que cousas ten, Manuela? Como pode dicir que non sabe vostede falar o galego? Non, lle falo gallego porque eu falo sempre castelán, porque eu viñe da parte de Valladolid. Queremos ver, Manuela. Non diga máis que non sabe falar galego, porque fala vostede moi ben e enténdeselle todo a perfección. Non, mire, enténdeme usted porque usted é unha muller estudiada, unha muller que anda polo mundo, ten as súas carreiras e as súas licenciaturas, e entón enténdeme moi ben falar o castellano, a lengua de Cervantes. Pero despois a xente daqui da parroquia non me entende, porque non ten esos estudios que ten usted, e entón a xente a tontía dime, fala despacio, ai, Dios mío, falas un castellano cerrado, que non hai que entender, miña filla. E nada. Home, voulle poñer un exemplo. Con decirlle que o outro día fui ali ao Concello, e o que manda agora é un destes do bloque, entón eu leo moi ben con ele, fui pedir unhas pistas, e máis que me fixera ali un alumbrado na cousa. E sabe que me dixo? Que lle dixo, Manuela? Díxome, fáleme gallego, cacique! Así mos petou na cara a miña filla. Eu, bueno, entroume moita pena pola miña Valladolid, porque eu, se eu sei, non marcho dala, non marcho dala. Eu quedaba lá calá traerme de maravilla todo o mundo, e non me metía con ninguén ninguna alma, E mira unha cousiña, Alá temoslle moita borriña, Botamos moito de menos a nosa terriña. Claro, a xente daqui non sabe de que é a morriña. Vouche explicar, mira, a morriña é un sentimiento que temos a xente que salimos da parte de Castela e botamos de menos ese noso idioma, o noso Cervantes, o noso castellano, a nosa... Non ves? Outra que non me entende, home, outra que non me entende. Pois é unha pena, Porque iba a cantar unhas coplillas desa del Salvador del Castillito Bonito que iba a cantar. ¡Ay, Galicia! Ben, xa estamos aquí. E xa sei como che gustan as catas de viño. Vou indo para lá, vale? Vai, cariño, vai. A miña muller e as catas de viño encántanlle. E iso que ela non é bebedora. Proba o viño e o tira. Ademais, di que non lle gusta a xente bebedora. Por ela prohibiríase o alcohol. Creo que é moi estrita neste asunto. Estrita demais. Non digo que non ten que ser tan dura, pero para ela o alcohol é o peor que hai no mundo. Cariño, nos quedamos un pouquinho máis. Ai, o que ti queiras, muller, o que ti queiras. Ai, se todo o mundo fose tan responsable como ela, non habería tantos problemas co alcohol. Esta muller tan... Creo que hai aquí alguén montando un altercado. Pois proceda. Home, non se pode permitir que a xente faga o que queira. Pero, señora, que fai? Espero que a miña muller non este presenciando ese altercado, Porque co sensible que é, seguro que está afectada, pasando moi mal. Ela é así, é tan sensible que estas cousas non sei. Ponse nerviosa. Cando hai un problema. Que tal, cariño, se arrebataches? Ben, que tal di, Moi ben. Estes cartos. Pois que gañei a gata. Gañeches ti, bueno, imos celebralo. Pero, é que o fixes de desfeita? Eu que sei, calquera que non sabe controlarse coa bebida e non se sabe comportar. A la veña. Tanta xente toda. Menos mal que ti sabes comportarte ben en todos. Se todo o mundo fose como ti, este mundo sería distinto, maravilloso. Estupendo. Veña, a ver agora como queda. Agora que ben, toma. Veña. Non sei, pero a verdade é que non me parece moi patriótico, Stani. Pero ti que saberás de patriotismo, chinito. É unha arma, Bruno Lee, é unha arma, ten que valer pouco, ten que valer. Bueno, non discutir. O importante é que se poida cantar nos estadios. Ese é o fundamental. Para que vale un himno nacional? Para animar os equipos de fútbol. Así que veñimos a ensayar a ver se elixen este como a letra oficial do himno nacional español. Veña, vamos. Nin polacos, nin tampouco gabachos, somos españois, e o árbitro un cabrón. O tiki-taka non vai con nosa forma de xogar e o 4-4-2. Arriba España, levanta a cabeza antes de centrar e pona na frontal. O tiki-taka non vai con nosa forma de xogar e o 4-4-2.
Volve, aquí que estamos aquí, amigo. Tedes que perdoar. Lembrábame do meu amigo Manolo del Bombo, lembrades? Cago en tales, si cara criminal. Non me toca la moral, Que moito mal lle tan feito esa escuadra churra. Mira, se o vexo, o collo polos pés e colgo do balcón. Veña, Benito, deixe colgar xente polos pés e imos darlle outra volta. Veña, que falta fai. Veña, arriba. Ata ti. Nin polacos, nin tampouco gabachos, somos españois, e o árbitro un cabrón. Faise ya vir a costa arriba, non se queixe. E oro ten Alfredo, se que lograba. Boas. Como unha cervexa. Non. Perdón. Vou ao baño. Bueno, córtate un pouco, non? Para mirar máis tetas. Non é o que parece. Non. Mellor marcho. Apúntame a cervexa. Pasquiño, teño unha sede, macho. Teño a gorxa seca. Podía beber un pouco de auga, pero non, a min a auga séntame mal. Unha vez bebín auga de pequeno, macho, houve que chamar un médico, casi morría. Auga escanalla os camiños, eu son máis de viño. Pues beba, hombre, no se reprima. Pero vostede... Todo el mundo me reconoce. Claro, fui presidente del gobierno. Home, claro que sí, home, por favor. Calvo Sotelo, que fenómeno era. E que donde xentes. ¿Pero qué dice usted, hombre? Yo soy José María Aznar, expresidente, conferenciante y amigo de todos los líderes políticos mundiales. É que fai vostede no meu camión? Yo puedo estar donde quiera. Tengo ese don. Soy el más listo y el más guapo. Y estoy aquí porque ha dicho usted que le gustaría beber. Pues beba, hombre, beba, no se corte. Mire, aquí tengo un par de botellas. Para usted el corrientito y para mí la buena, que para eso soy un dirigente de talla mundial. Yo digo que non, pero é que non podo beber, que estou conducindo, home. Pues ya estamos. Si quiere beber, beba, hombre. Yo cuando quiero beber, bebo. Nadie me tiene que decir lo que tengo o no tengo que hacer. Ni nadie me dice cuándo puedo beber o cuándo no. Ni cuándo puedo ir a la velocidad que quiero en mi coche. Ahí falou, sí, señor. Como le dije a George Bush, I drink all the spiritus I want. And I drive to the velocity I want. Y también se lo dije a Berlusconi. Io posso bere lo que voglia. Y condicire a la velocidad que voglia. Que ben falou, sí, señor, Hombre, claro. Pues venga, a beber. Xa, home, pero é que, non sei, pode ser perigoso. ¿Qué dice, hombre? Fíjese de mí. No, eu de vostede fío-me, eu fiei-me sempre, mire. Un día destes xa verá como atopan as armas de destrucción masiva en Irak. Pero o de beber conducindo pareceme moito, Venga, hombre, hágame caso. Bueno, vindo de vostede fío-me de todo, vale, veña. Venga, a darle. Vaya saque, amigo. Esta é a terceira botella, ¿Ve? Nadie puede decirle lo que puede beber o no. ¿Cómo está? Maravilla. Ya se lo decía yo. Claro que sí. Cuidado con esa curva. Oye, no, que controlo. Vaya, no. Todo por la súa culpa. Piense que hizo lo que usted quiso. No les consuelo. No. Que? Non sei, Costolla. Para min que está demasiado ácido. Demasiado limón e pouca cola. Bótate máis cola. Máis cola? Sí. Dalle. Que?
creo que ainda ten un remonso aí a froite. Eu creo que habría que botarlle un pouco máis de viño branco. Bótate. Ei, A ver, trae para cá. Non sei, Costolla. Que? Ten un remorso aí nos taninos que non me acaba de convencer. Hai que botarlle máis viño tinto, neno, máis viño tinto, bótalle. Prova aí, xa verás ahora. Trae para cá. Mira, Costolla non me acaba de convencer, non sei que lle falta. Xa lle botamos cinza de tabaco, pelas de mazá, pelas de patacas, non sei, Costolla. Non sei, non me convence. Que? Betty, eu creo que me caeron os mocos. Buah, Costolla, pero que noxo, chaval. Contrólate, neno. Que facemos? Tirámolo, non? Pero Costolla, ti estás lilo. Trae para cá, non me seixas soberbio. Trae para cá, neno. Pero... Mira. Ai! Buah, Costolla, está riquísimo, neno. Isto era o que te faltaba, chaval. Pero, Betty, pero iso é unha porcallada. Que porcallada? Xa verás, teño unha idea que flipas. Boa, espera. Veña, probade, que ten un ingrediente segredo. Betty... Que, Costolla? Xa non me quedan máis mocos. Pois é persona, e vai ter un ballo en auga fría para pillar un catarro e ter máis mocos. Pero, Betty, como vou facer iso? Non ves que me vou poñer enfermo? Costolla, hai que ter visión empresarial. Non sexas egoísta, neno. Os negocios son os negocios. Veña, neno! As viúvas por diante. Ai, non somos nada. Todo se acaba nesta vida, todo. En o mellor dos momentos, cando pensas que todo vai ir ben, zas, outro golpe. Pero eu non sei como imos a recuperarnos deste. Porque, olles, un cancro, unha morte na familia, pois, que a nai se case con unha lesbiana, todo iso non recuperas. Pero isto é moito, está demasiado. E que lle imos facer? Resignación. Resignación. Ai, mira para ela. E un momentinho estaba chea de vida. E agora, mira, Valeira. Que pouco duran os meus momentos. Pero mirade para ela, se parece que non se entende todo. Todo se acaba. Todo. Todo. Veña, muñeriñas. Queredes que vayas por unhas birras, eh? Sí, veña, sí. Cerveza para todos. Alegría, alegría. De seguido, un sketch clásico. Xa ves se temos unha viaxe tranquila, non? Sí, eu creo que sí. Disculpe, señorita. ¡No disculpe ni que nada! ¡Cuenta, maleducado, hombre! ¡Siempre molestando! Chamarásme maniático e repugnante e o que ti queiras, cariño, pero para min que as compañías de baixo custo ás veces digo, pasas un pouco coa atención. Ai, Pepe, a ver, e o que aforramos, Eso non conta, Pepe? Non, isto tamén é certo. Pois xa está enterrada. E isto xa non precisa. Custoume arrincarllo, resistíase. A ver... bisutería. Xa non hai respeto. A xente xa non enterra os seus mortos con boato. Que desgracia. Vaya, unha viúva fina e elegante. Seguro que está desconsolada e precisa de alguén con tanto estilo como a mí. Que, señor? Un familiar. O meu marido. Vaya, pois...
acompaño a no sentimento. Oh, carai. Señora, vostede precisa de alguén que a acompañe nestas longas e frías noites. Non sei, decaíse un pouco pronto. Ainda teño fresco a súa lembranza. Barbadas. Sabe, o mellor para esquecer un bello amor é un amor novo. Vostede precisa de alguén como a min. Como a vostede. Por favor, non me faga rir. A min gústame os homes altos, rubios, guapos, macizos. É que non ulan tan mal como a vostede. Parvillev, non? Non! É a muller que podo facerche moi feliz. Non me toque! Vostede dame noxo. Iso que eu non. Por favor. Ainda anda un pouco tímida, pero esta seguro que volve. Ai, campeón, non sei que lles das. Que é isto? Vaya, outro dente. Nada, para o rato Pérez. Muy ben, pois por favor cubra estes papéis, pero en silencio, sen facer ruido. O ruido moléstame moito. Claro. É o peor que hai. Como vostede diga. Por favor, cubra os papéis, pero en silencio, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro. Oiga, cubra os papéis, pero en silencio, por favor, sen facer ruido, sen molestar, vale? Claro. É que non entende o que lle digo, que non faga ruido, vaime reventar a cabeza. Por favor, se volve a facer ruido ou mando para fora. Por favor, cubra eses papéis, pero en silencio, sen molestar. Claro, como vostede diga, Por favor, sen facer ruido, dixen que en silencio, fora! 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 Pero aquí... Fora! Fora! Si hay algo que no soporto el ruido. Hace una especie de olvido de lo de Mahoma, que por la puerta se asoma. De los vinos, claro, Vino. se empieza tomando un vino y se acaba incendiando el autobús y se olvida uno del texto. Y vamos allá. Que era la palabra combatiera que se me resistía. Por supuesto. Imos vendidos con este piloto. Para eso soy omnipotente y todo... y... Vale. Pues vamos, seguimos ahí. No me vas a decir nunca. Es que a esa distancia directamente. Es que sí, es que no puedo, es que no. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. Perdón, é que non me podo dominar, de verdade, é terrible, estou a ver se formalizo, pero nada, non hai maneira. Pero para, home, para, como eres, desde logo? Pensaron que me dominabas, que ben que nos levamos eu máis tía, Manolo. Claro que sí, Pepeño, claro que sí. Imos ver unha película de chicas. Sí, home, sí, eu a ti non te podo negar nada. Grazas, amigo. Quieto, é terrible, Que máis nos queda por ver? A onde imos parar? Señoras e señores, amigas
e amigos. Todas e todos. Ata a semana que ven.